Os afortunados gañadores do concurso de embelecemento de fachadas e balcóns de Ribeira recollían esta mañá o seu premio en forma de cesta de Nadal. Foron en total 10 cestas, unha por cada parroquia, e unha especial valorada en 300 euros para a mellor decoración de todo o municipio. Foi para Antonio Casanova de Castiñeiras. No caso das parroquias, a decoración de fachadas, que é a parte de cultura, digamos, pois hai un premio por cada parroquia, e despois un premio grande para a que consideran que é a mellor fachada decorada. Así que isto simplemente é un concurso que en realidade o que intentamos é pois eso, fomentar, non? A participación veciñal nestas datas de Nadal. Pensamos que é moi importante, non? Darlle un cambio de imaxe a todo o municipio. Ademais das vivendas, o Concello convocou tamén o concurso de decoración para comercio e hostalería. Outorgáronse 2 premios en cada categoría. A mellor decoración hostaleira foi para a Caseira e en segundo lugar o Cocoluche, mentres que no apartado de comercio o xurado distinguiu os escaparates de Teresa Arreglos de Confección, seguida de Maribí Santos Atelier. Son 2 para comercio e 2 para hostelería, valorados en 200 euros e 300 euros. O que se pretende é dinamizar o comercio e dinamizar a hostelería e que, é que embellezcan, a parte do que fai o Concello, embellezcan eles tamén o que é a zona comercial toda de Ribeira. E, para fomentar un pouco, o que é o consumo e os servicios de Ribeira. Dende o Concello agradeceron a ampla participación nestes certames que contribúen a embelecer o municipio nestas festas de Nadal ao tempo que dinamizan o consumo local.